Pero se me perdí. Hai que pôr unha lei que os plenos non poden dar nada. Sí. Dame la era. Roja, al final. Rogos. Eso. Vale, pasa por escrito. Dale, Sofía. Sí, despois sí. Vostedes quitaron unha morea de plásticos de pedra mámoa porque daba mala imaxe cando foi o partido da Copa del Rei, e así é. Pero non tiveron reparo ningún en plantar lloriso diante da cara dos veciños de Vilachán, e ali continúa desde hai meses. Ata onde vai a chegar o seu capricho, e como así solicitamos reiteradamente, van a sacar de Vilachán e desfacerse deles. Vostedes saben cando recollen os plásticos no Concello de Medellín? Cada 3 meses, creo que era, non? Sí. Xa leva tempo. Xa leva máis de 3, Sí, vale, porque o camión cando veo, bueno... En fin, pero usted parece, mire, usted si viviera aquí enfrente, gustaría que ninguén di o contrario, non é un capricho nin é nada. Foi porque o camión se cargou nas parroquias, enchiu, non iba a ir solo por ese aí, bueno, queda para outra vez. Agora veñen este mes e só recorren. Moi ben. E nós non sabemos. A decir que como non sabemos, sabe, que nós non Se lo expliquei outra. Solo sabemos que pasamos por ali a diario. Exacto, que lo vemos todos os días. No, outra vez non nos explicou, entonces, claro, por eso volvemos. Non sei se veo que pregunte, ou Claro, algo isto. claro. Bueno, seguimos. Os veciños da Forrapa nos trasladan as queixas de como se quedou rematada a obra de asfaltada da pista, que quedou máis estreita, cun firme bon, pero moi elevado, o que supón un perigo e un malestar para eses veciños, xa que non pasan 2 coches a vez. Rogamos que cando se faga o seguinte tramo, que tamén moita falta lle fai, non se cometan estes erros e de maneira inmediata se atengan as demandas dos veciños e sexa avanzada. Pero porque iso é un erro. Home, porque quedou mal, en malas condicións. Bueno, claro, non sei o que A pista ten o ancho que ten, aglomerouse o ancho que ten. Limpiamos as cunetas e se aglomeraron. Sí, pero ao quedar máis elevado, antes o mellor, tiña un coche de frente e non te podías arrimar un pouco a beira para que se pasara, e agora non podes porque é un escalón grande. Ese é el Non limpiamos as cunetas. Perdón? No, pero non é cuestión de limpiar ou non limpiar as cunetas. No, perdones, no, é cuestión de que se limpias as cunetas, de que o asfalto está máis alto e a cuneta quedaría máis. Non, mire, non me quero facer tonta, porque non é... O ancho da carretera ten o que ten, o firme que se lle bota é o ancho que ten de firme. Perfecto, punto e pelota, moi ben, non hai máis. pero o poñerlle... Non é un error, nin é... O poñerlle o asfaltado elevou a carretera e entonces a cuneta quedaría máis, por moito que se limpie ou se deixe de limpiar, ainda que non este limpia, pase para baixo igual. E agora... No, se non está limpia a altura da carretera. Claro. No. Ahora mismo no. Ahora mismo no, porque está limpio. Ah, sí, perfecto. Muy bien, pues perfecto. Cando este chea de erva... Sí, no, cando este chea de erva, cando se tapa a cuneta, a maleta, con todo, non se limpia, podes arrimar as veces que non vas a baixo. Pero hai un escalón así. Se limpiamos. Hay un escalón. E a limpias, porque a limpias. Se non limpias, porque non limpias. Estamos dicindo que non vai ser que limpiala, nin que se limpie. É que é o que se fai, señor Suárez, é dicir, non hai nada mal feito aí. Non hai nada mal feito. Bueno, pues os vecinos a nós... Os vecinos poden opinar moitas cousas, claro que poden opinar. Se tiene que estar Pois era un como, outros dan as gracias. Claro, efectivamente. 4 de asfalto, un de cuneta para cada lado. 4 de asfalto onde o ten? Onde o ten. Falto Falto dunha de 6. Falto dunha de 6. O mellor tamén puderon aproveitar o algo máis alto. Disculpen, nós que de obras non temos nin pa joder en non sabemos absolutamente nada. É o que nos trasladan os veciños desde logo que é unha equivocación e se logo a remar. Absoluto. É que non sei como nos atrevemos, porque mellor puderon a facer máis ancha, non é por nada, pero bueno. Expropiar. Vale, perfecto. Moi ben. O que dime compañero, non sabemos nada.